Nin as miles de luces LED de Vigo, nin o Belén de Valga. Todo o mundo agarda a que cheguen estas datas para gozar da centola. Este ano a campaña arrincou con forza, tanto é así que na lonxa do Grove o seu prezo chegou a case 30 euros o kilo. E iso é porque saben que o que levan é ouro en forma de marisco. A centola da ría ben o merece, é que a nosa, a galega, é especial. E por qué? Pois porque a nosa costa ten un dos ecosistemas máis ricos e variados. A diferenza das centolas foráneas, a nosa non se pode coller en todo o ano, e iso fai que teñan un tamaño máis grande. Caracterízase por ter unha casca dunha cor vermella moi viva e está cuberta por algas, esponxas e espiñas que a protexen no mar de posibles depredadores. Ten unhas patas longas e moi afiladas, idóneas para vivir entre as rocas. Pero a súa verdadeira beleza está no interior, xa que a súa carne é das máis sabrosas. Aquí hai diferenza entre a femia e o macho. Hai quen prefira as femias polos seus corais e porque adoitan estar máis cheas. E hai quen se decanta polos machos, dado que o sabor das súas pinzas é máis intenso. Quen queira degustalas xa pode facelo chegándose ata a Vila do Grove, xa que ata o 8 de decembro celébrase a festa da centola, no que podemos degustar o produto como previa. En pouco máis dun mes, elas serán as que presidan as nosas mesas de Noiteboa, porque todo o que queremos por Nadal é centola. Iso é así, con ese obxectivo, Diego, volvemos aí contigo, pois medio centenar de embarcacións saíron dende o Luns, aí en o Grove. Como está indo a campaña, compañeiro? Contanos. Pois mira, Rocío, unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Que che parece isto? Que opinades desta centola? Que vos parecería para a cea de Nadal? Estamos aquí nun barco que está adicado estes días á campaña da centola, como a gran maioría aquí no Grove. Estamos con José Carlos, que é o patrón. Moi bons días. Bos días. A ver, contenos, como está indo esta campaña da centola deste ano? Dentro do que cabe non se iniciou mal. Hai por zonas que ten máis centola, outras zonas hai menos. A miña opinión é que está un pouco empedrada. Unha pequena marusía ou dúas aí que moveu o mar, e a centola onde se toma, tómase xunta. Pero de feito, o tempo que está facendo estes días non é o mellor para extraer a centola, que non deixa de ser curioso, porque ao final está facendo bo tempo, non chove, as temperaturas son suaves, non? Moita calma. E a calma non axuda, o mar quer unha revoltura, que entón cando se mova a centola, porque senón o que está é toda xunta. É dicir, a centola precisa de mar de fondo para moverse, para ser extraída correctamente, non? O marisco de pata, sí. O haber mar de fondo, haber revoltura, o que fai ela é que se esparce, se move, é a forma de coller ao mellor, pois un pouco, de outra maneira, tómalo ao mellor nunha zona e logo por moves algún aparello que non o asinas. E claro, esta é a campaña máis potente do ano para a xente do mar que se dedica a esta zona aquí no Grove, non? Sí, sí. É unha campaña pois que, bueno, que se non sale mal, se gana un pouco de diñeiro. Axuda a rematar o ano para poder tomar unha botella de champán e acompañar con algo encima da mesa. Precisamente porque, claro, eu entendo que aquí a maior parte das vistas están postas na campaña do Nadal, que empezará en breve xa, non? Sí, 2 semanas, 3, xa é o fuerte do centolo. 2 semanas antes da Navidad xa, de feito, agora xa hai compradores que están collendo moita centola pola demanda que teñen. Claro, porque é mellor collela ahora que máis preto das datas do Nadal, que eu entendo que subirá de prezo, non? Correcto. Aunque, bueno, leva un precio bastante considerable dentro do que cabe, arrancou cun precio bastante bo e está se mantendo. Anda por medio do primeiro mío entre 25 e 27 euros, depende do día, o comprador. Ese é o primeiro mío. O segundo mío, pois, está baixando a mellor 2, 3 euros, se aguanta. E, bueno, eso nos axuda tamén a nós para ganar un duro e defender, digamos, a campaña do centolo. E vos que tendes o voso porto base aquí no Grove, que ten a centola desta zona do Grove, da Ría de Arousa, porque é distinguida a nivel galego, tamén a nivel nacional, pola calidade, non? A calidade, correcto. O sabor, as correntadas que hai, o platum que ten ao mellor a ría nosa, entonces, pois, o marisco ten moita riqueza, ten sabor. Por eso, pois, veñen moita xente, incluso de norte, de Lugo, de moitas zonas a comprar, incluso xente de Bilbao que van comprar aquí centola, mayoristas. O sea, pola demanda e polo sabor que ten. Eu que creo que a nosa ría é unha ría en general do marisco que ten moi bo sabor ao marisco e moi boa calidad.
Pois moitísimas grazas, José. Compañeiros, aí queda esa mensaxe, o marisco desta Ría de Arousa, primeirísima calidade. Nos imos tirar o aparello e seguimos aquí a ver que podemos sacar no anaco que queda de mañá. Moitas grazas, Diego e José Carlos, a verdade é que tiña unha pinta estupenda. A 28 euros o kilo cotizábase o luns a centola no mercado. É un pequeno luxo, Bernardo, pero é que pouco renunciamos a ela no Nadal, que non sei se este nos apretaremos máis ou menos o cinto. Como vai a cousa, Bernardo? No que máis imos gastar un ano máis en agasallos de Nadal, Rocío, alo menos é un gasto bonito. Os datos do ano pasado falan dun gasto medio por galego de entre 700 e 800 euros. Está por ver aínda como distribuiremos orzamentos galegos, pero en que foron eses cartos? Como dicimos a moi grande parte, en agasallos de Nadal case 400 euros. Un 200-250 euros van en comilonas, festas e celebracións por aí, e unha media de 75 euros en lotaría de Nadal, porque a sorte hai que tentala sempre. Os dous datos que si sabemos de cara a estas festas, tomen nota, son que o 82% dos consumidores españois non pensan reducir o gasto e o 49% planean facer as compras en tendas físicas. O que non varían de cara a estas festas son uns consellos que sempre paga a pena recordar. En primeiro lugar, ben o saben, pero téñano en conta. Hai que organizar o gasto e empezar a comprar canto antes. Ser realistas, saber onde están os nosos límites, sobre todo financeiros, e tamén aproveitar campañas, descontos ou ofertas especiais. E ser un pouco orixinais a hora de pedirlle os regalos aos Reis Magos, que se sempre pedimos calzóns e calcetíns, logo non vale chorar. Imos preguntar a mesa se son máis de escatimar ou de tirar a casa pola ventá e comprar todas as centolas do mercado nestas datas. A ver, eu son conservadora. Ou un nin o outro, un punto intermedio. Gústame moito, por suposto, o marisco galego, sempre non falta na mesa e, sobre todo, no Nadal e cando estamos lonxe da terriña, moito máis, non? Cando pasas as festas fora. Pero penso que tal e como están as cousas, cunha cesta da compra que cada vez vai a máis, hoxe coñecimos a suba do IPC xa oficializada, creo que hai que ser un pouquiño cautos tamén, porque logo o mes de xaneiro ven forte, o mes de febreiro tamén, e hai que seguir comendo e vivindo. Precisamente por isto que dicía María, Inma, ves unha boa idea, por exemplo, isto que dicían as aboas sempre de mercar con tempo para conxelar? Home, sempre. Eu penso que comprar con tempo e, como dicía Bernardo, con previsión, fundamentalmente, fai que despois non chegues a última hora comprando, pois, seguramente a moitísimo máis alto prezo. Claro, é que se xa cotizaba 28 euros. Porque precisamente un pouco que se comentaba da centola é que agora mesmo non hai moita cantidade porque non se captura, pero non é que non a haxa, é que aínda non se atopou. É dicir, estes días que ven un pouco máis de fondo, seguramente haberá máis centola, pero por que é, en certa maneira, beneficioso que se retrase? Porque canto máis tempo pasa e máis se achega ao Nadal, máis prezo vai a cadar, non? Manel, ti conxelas ou non? Eu procuro, si ademais na zona onde vivo eu, tanto ameixas como centolas, e moita xente que vive do mar, e sempre buscar o amiguiño que vai ao mar e non pase por terceiros, e procuro, conxelar. E cocidas que sempre me dixeron, sempre as congelei sin cocer, pero as cozo depois conxelo. Pois aquí Manel é previsor. Imos a irnos aí ao mercado de Pontevedra, Alba, pois para ver se a xente fai como Manel, se xa están empezando a facer as primeiras compras de marisco para conxelar. Compañeira, contanos. Que tal, compañeiros? Bos días. Pois xa, chégase o Nadal e parece que nos entra a presa por conxelar e por comprar todo o que nos imos zampar nas comidas e nas ceas, así que imos a ir de dudas a ver como hai que facelo ben. Teño por aquí a Santi, o noso peixeiro de confianza. Que tal, bo día? Que tal, moi boas. Contanos, merece a pena ou non merece a pena mercar xa o marisco e o pescado po Nadal? A ver, ao final, facémolo solo por unha cousa, simplemente, por precio. Non congelamos porque nos vayamos a quedar sin él, non. Congelamos por precio, vayamos a ser realistas. Entonces, se o vamos a congelar por precio, nestes momentos, a cousa está moi difícil, explícoche. En peixe, por exemplo, peixes de Navidad, rodaballo, palometa roja, mero, besugo, todos estes peixes estamos nos precios de agosto. Estamos nos precios de agosto. Desde agosto hasta ahora, igual cambiaron 1 euro, 2 euros. O sea, que non están para congelar. E ora, se te queres meter no marisco,
explícoche, temos un bogavante a 50, temos o camarón de aquí grande, pode rondarche os 150. Percebe grande de aquí, non o vas a encontrar, e se o encontras, 200. Centola, abreu ayer, e temos as femias a 30 e os machos sobre 25. Eu penso que para ser apertura, penso que o caro o precio, para ser apertura. Temos que esperar tamén, porque date conta que abreu nunha semana en que temos norte. O norte o marisco escóndese, sabes, non sale. Entón temos que esperar a ver canta centola vai salir, pero aínda vexo moi pronto para congelar. Xa que menciona, Santi, que estamos a velas por aquí, no caso de que queramos conxelala, como hai que facelo para facelo ben e que non perda o sabor rico que ten? A ver, é moi importante, sobre todo na centola. Na centola é moi importante a forma que a vamos a jardar no congelador, porque os pasos a cocela é o mismo. Mais ou menos 20 minutos, porque cando che pesa a peza sobre 1 kilo son 20 minutos. Entón xa partes de aí. Pero o importante é cando vais a jardar no congelador, porque moita xente vai empezar a comprar agora. E de aquí ás festas faltache un mes. Entendes? É moi fácil que a peza se colla escarcha, por exemplo. Escarcha faloche de hielo ao rededor. Entón é moi importante congélala, non? Sácala de congelar e deixala enfriar. Deixala enfriar a temperatura natural, ou nunha ventana ou donde sea, deixala que enfríe. Unha vez que enfríe, mollas un paño na agua donde a coceche e envólvela. E unha vez que está ben envolta a centola nese paño, o que fase é envolver todo de novo con papel de periódico. Que o do papel é moi importante para a escarcha, para que non che colla hielo a peza. E unha vez que tes o papel de periódico, Estás a complicar moitísimo, eu creo que é mellor comela fresca. No, mira, voucho dar por capas, Paño húmedo, papel de periódico e papel de zinc, ese plástico que hai de cociña, ben apretadiño, e depois unha bolsa normal e po congelador. E xa está. E para dentro, bueno, Santi, eu por si acaso vou esperar as últimas semanas e vou na levar fresquiña, que sei que ti recomendasme que este fresquiña. E vouche dicir por qué, xa que falache da última semana. Compramos todos para congelar? Ben, compramos todos para congelar. Chega a semana de Navidad, que é o 22 ou o 21, esta semana de comprar. E nadie compra. Por qué? Porque xa todos congelamos. Entón, os que veñen a comprar son un 20%. E cando imos nós, que temos máis barata. E se hai moita centola, a centola baixa. E veme agora unha muller que comprou agora a centola en 30 euros e eu vou a vender o día de Navidad 28. Santi, engañácheme. Oferta e demanda, tes que arriesgar. Pois, compañeiros, hai que arriesgar. E aquí apuramos a centola ata o último momentiño. Consello de Santi que desto sabe, bueno, anotaron na casa, non? Esos conselliños que nos daban aí dende o mercado de Pontevedra se decidimos mercar con tempo a centola. Bueno, seguimos aquí no termómetro 12 e 21 minutos da mañá e cambiamos de asunto.